Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Rafael Quintía Pereira é un ilustre profesor, antropólogo, historiador e investigador que pertence ao noso movemento cultural Nós, a xente do redor. O que alo menos para min é unha honra compartir espazo con un mestre da palabra como tamén é Rafael. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle e faino con un interesante artigo antropolóxico titulado O culto ao oso, que Rafael regálanos no número 21 da nosa revista e que tentarei de poñer voz ao primeiro parágrafo. O culto ao oso. Este pasado febreiro tiven o privilexio de ser convidado a dar o pregón do Entroido de Salcedo, na Pobra de Grollón, famoso internacionalmente pola súa personaxe do oso, aínda que non é a única personaxe deste entroido, nin a saída do oso o único rito significativo da festa. Este feito motivoume a facer o presente artigo onde falaremos do simbolismo do oso na nosa cultura e dos vellos cultos a este rei dos bosques. Queridos amigos, continuade coa lectura desta xoia que nos regala Rafael Quintía. Grazas, Rafael.